Onda ODS, o futuro é teu. O primeiro concurso radiofónico interinstituto sobre os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible en Europa. Se escoitaste o primeiro programa no que se enfrontaron o IES de Fene xunto co outro instituto de Estrada, co IES García Barros, bueno, pois xa saberedes que é unha serie de probas do ODS, no que falamos dos 17 obxectivos establecidos fai 10 anos por 190 países da ONU para construir un mundo mellor, máis xusto e máis sostible. Pero facémolo dunha forma diferente, a través dun programa onde a diversión e o coñecemento van da man. Pero antes de empezar con estas probas, imos explicar como funciona a competición. Agora estamos na primeira fase, vale? Unha fase que se desenvolverá entre as 4 comunidades autónomas, Galicia, Cataluña, Madrid e Andalucía. En cada territorio, 4 institutos competirán entre sí ata que só quede un por comunidade. Os 4 gañadores enfrontaránse na gran final estatal, onde coñeceremos o primeiro instituto vencedor de Onda ODS, o futuro é teu. No programa anterior, da fase territorial galega, o IES de Fene gañou, polo que hoxe arrancamos co segundo enfrontamento entre o IES Perdouro, de Burela, e o IES plurilingüe Antón Losada Díguez, tamén de Fene. En Perdouro, no Instituto de Perdouro, temos a Breogán, a Sara e Hugo, preparados para o concurso, e na Estrada temos a Xián, a Marcela e a Sara. Como estades? Como vai todo por aí? Como ides pola Estrada? Na Estrada estades preparadas? Todo ben? Sí? Por isto, que non vos escoito, casi nada. Falade ben forte o micrófono. En Burela, preparados para o concurso? Preparadas? Sí. Veña, vamos alá. Ben, vamos alá con estes rapaces e rapazas. Imos co concurso. Vamos alá coas regras. Me explicamos. Vamos a explicar todas e cada unha delas antes de cada prova, para que vos queden claros. Imos co concurso, co primeiro, o tempo nas túas mans. As regras son sinxelas. Cada equipo terá 90 segundos para responder o maior número de preguntas sobre os obxectivos de desenvolvemento sostible. Cada resposta correcta suma 20 puntos. Se non sabedes a resposta, podedes dicir paso para seguir coa seguinte pregunta. E podedes consultar entre vós, pero só un do equipo pode contestar. Imos primeiro facer o sorteo. Vou escribir aquí que non hai testemunhas. Teño un número aquí escrito. A ver, vamos a darlle a opción a de Burela. A opción de Burela. Veña, Burela, do 1 ao 5, decídeme un número. 3. O 3. Na Estrada, decídeme un número do 1 ao 5. O 5. O número 5 era o que teño escrito, polo tanto, o equipo da Estrada vai ser o primeiro en escoller os sobres, o primeiro en participar. Este concurso xa non o seguiremos facendo. Este sorteo non fai falta, a partir de aí seguiremos alternando. Ben, imos coa opción A ou opción B. Cal escolledes? A. Opción A, moi ben. Collemos opción A, deixamos opción B. E a quen designamos voceiro ou voceira no IES plurilingüe Antón Losada? Quen vai ser? A min. A ti, moi ben. Pois, imos alá. Listos? Acordádevos, temos 90 segundos desde que eu marque tempo e podedes pasar e eu pasaría á seguinte pregunta. Veña, empezamos. Tempo. Se as tendencias continúan para o 2030, cantas persoas seguirán vivindo na pobreza extrema? 300 millóns. Non, 575 millóns. Cal é o obxectivo principal do ODS 16? Cuidar os bosques. Non, promover sociedades xustas, pacíficas e inclusivas. Acordádevos que se tedes dúbidas tamén podes dicir paso, 2,8 mil millóns de persoas, ou sexa, un terzo da poboación mundial, usa combustibles fósiles nocivos para o transporte ou para cociñar? Transporte. Non, para cociñar.
En 2022, que proporción de mozas e mozos estaban desempregados no mundo? 1 de cada 4 ou 1 de cada 8? 1 de cada 8. 1 de cada 4. A previsión de consecución das metas do ODS 5 para a igualdade de xénero para 2030 é que estas sí se cumpran ou que non se van conseguir. Que sí se cumpran. Non se van conseguir, esa é a previsión. Sexta pregunta. A consecución do ODS 8, traballo decente, crecemento económico, exixirá unha reforma en profundidade do sistema financiero, do sistema agrario ou do sistema de pensións? Financiero. Correcto. Tempo, rematou o tempo agora. Vamos a pasar á seguinte quenda. Despois faremos o reconto. Cando remate o reconto, creo que sigue respirando forte unha persoa, Seres Burela, que mellor está moi cerca do micro, para que teñamos cuidado con iso. Imos agora, pasamos o IES Perdouro de Burela. Tócavos a opción B. Pero quen vai ser a que responda? Quen vai ser a quen temos de portavoz? A min. Vale, moi ben, pois vamos alá. Vamos alá co portavoz de Burela. Estamos listos? Acordádevos, 90 segundos, se hai dúbidas podemos pasar. Os compis sí que poden botar unha man nas respostas. Empezamos. Tempo. Cita un dos obxectivos principais do ODS 15. Un deles. Parar a deforestación. Loitar contra a deforestación. Dámola por correcta. Segunda pregunta. Cantas persoas no mundo dependen directamente da agricultura para gañarse a vida? Unha de cada 5. Sería en números. Unha resposta en números, non en proporción. 200 millóns. 2,6 mil millóns, 2.500 millóns de persoas. Completa a frase. Na África subsahariana están os 4/5 da poboación mundial que viven sen... Sen recursos. Non, sen electricidade. Cuarta pregunta. En 2015 o gasto público mundial en servizos sociais era do 47%. 6 anos máis tarde, en 2021, esta porcentaxe era igual, menor ou superior? Superior. Correcto. O ano 2022 foi testemunha do maior número de refugiados xamais documentado, con máis de 3 millóns, máis de 30 millóns ou máis de 300 millóns de persoas. Máis de 30. Con máis de 30 millóns, correcto. O pH medio do océano é máis acedo ou máis básico que na época preindustrial. Tempo. Rematou o tempo. Non temos tempo xa para esta resposta. E así rematamos esta primeira proba. O tempo nas túas mans. O primeiro en responder foi o IES Plurilingüe Antón Losada Díguez e o segundo o de Perdouro. Imos facer un reconto. A ver, temos o IES Plurilingüe Antón Losada, unha resposta correcta, polo tanto, 20 puntos. E o IES Perdouro de Burela, 3 respostas correctas, polo tanto, 60 puntos. Ben, imos agora coa seguinte proba, chama Suma polo planeta. Ben, agora tócalle o IES Perdouro escoller o sobre, que sobre van a escoller para esta proba. Lembramos, vale? Lembramos a mecánica. Que nesta proba cada equipo terá que responder a 5 preguntas. Esta vez teredes 4 opcións de resposta e un máximo de 5 segundos para responder cada pregunta. Pero atención, porque se fallades, o equipo contrario terá oportunidade de responder por vos, é dicir, hai rebote, e o equipo contrario se acerta, levaría 10 puntos. Primeiro faremos as 5 preguntas a un equipo e despois as outras 5 ao outro equipo. Tedes que estar moi atentos porque é como unha proba na que participades os dous. Lembrade, se fallamos, vai rebote e despois volvemos a coller o turno. Sumades 20 puntos por cada resposta correcta, 10 por cada rebote correcto que poidades cazar. Tédelo claro? E lembrade que tedes 5 segundos para poder respostar. Vedes que ides ter na pantalla, imos vos dar as opcións. O sea, non é que as lea eu, sino que ademais as tedes na pantalla. Como antes empezou,
o Instituto da Estrada, agora sí que imos co Instituto de Burela e decidenos que sobre escolledes. Sobre A, opción A ou opción B? B. B, opción B. Suma polo planeta. E a quen temos de portavoz? Continuamos o mesmo ou mudamos de portavoz para esta proba? Eu. Vale, moi ben. Estamos listas e listas? Sí. E empezamos. Primeira pregunta. Que papel xogan as tecnoloxías de información no logro dos ODS? A. Permiten unha mellor comunicación e acceso a información. B. Non teñen un impacto relevante. C. Reducen as oportunidades de desenvolvemento. D. Son moi exclusivas, xa que só teñen acceso aos países en desenvolvemento. Tempo. Permiten unha mellor comunicación e acceso a información. Correcta. Segunda pregunta. Pasamos á segunda pregunta. Que porcentaxe de auga doce do planeta procede das rexións montañosas? Opción A, 5-10%, B, 10-20%, C, 30-45% e D, 60-80%. Tempo. 30 ou 45%. Rebote. A D, 60-80%. Correcto, 60-80%. Imos coa seguinte pregunta. Pregunta número 3. Cal é o principal tipo de residuo mariño que contamina os océanos? A, o plástico. B, o vidro. C, o papel. D, o diésel das embarcacións. Tempo. Plástico. Correcta, é o plástico. Seguinte pregunta. Quen é responsable de actuar para frear o cambio climático? A, os países en desenvolvemento. B, científicos activistas. C, organizacións internacionais. E D, gobernos, empresas e cidadáns. Gobernos, empresas e cidadáns. Correcto. E imos coa quinta e última pregunta. Que acción é necesaria para unha economía circular? A, deseñar produtos duradeiros, reparables e reciclables. B, producir produtos dun só uso con materiais sostibles. C, evitar a reutilización de materiais. E D, potenciar a obsolescencia programada. Tempo. Deseñar produtos duradeiros, reparables e reciclables. Correcto. Pois rematou o tempo para o Illas Perdouro de Burela. Faremos o reconto despois da seguinte tanda. Agora é o turno para o Illas, abrimos a opción A, que vos toca a vos. O Illas plurilingüe, Antón Losada Diédez da Estrada. A quen temos de portavoz nesta proba? A min de novo, Xian. Vale, moi ben, Xiam. Pois veña, vamos alá, Xiam. Preparado? Imos alá. Primeira pregunta. Que organismo internacional lidera os esforzos contra a pobreza? A, UNICEF. B, Banco Mundial. C, UNESCO ou D, a OIT. B, UNESCO. B, UNESCO. Non, B. non. C, a UNESCO, a letra C. Rebote. UNICEF. UNICEF. Pois non, é a opción B de Barcelona, o Banco Mundial. Imos co seguinte. Como podemos contribuir a reducir a fame? Pasamos, por favor, ao seguinte. Como podemos contribuir a reducir a fame no mundo? Opción A, evitando o desperdicio de alimentos. B, consumindo máis produtos importados. C, reducindo a produción agrícola. D, talando bosques para crear máis correos, máis cultivo. A, evitando o desperdicio de alimentos. Correcto. Seguinte pregunta. Antes estamos na 3, saltamos a 4 e a 3. Cal destas enfermidades busca erradicar para o 2030? Cal destas enfermidades se busca erradicar no 2030? A, a sida, tuberculose e malaria. Opción B, diabetes e hipertensión. C, a resfriados comuns. Ou D, o cancro. Tempo. A, sida, tuberculose e malaria. Correcto. Imos coa seguinte pregunta. Cal é o obxectivo principal do ODS 4? A, aumentar as horas lectivas dos nenos nos países subdesenvolvidos. B, garantir unha educación inclusiva, equitativa e de calidade. C, reducir o acceso á educación nos países máis ricos. E D, garantir unha educación baseada na digitalización. Tempo. B, garantir unha educación inclusiva, equitativa e de calidade. Correcto. Pregunta 5. Cal é unha das principais barreiras para a igualdade de xénero? A, que as mulleres empezan a traballar máis tarde que os homes. B, a maternidade. C, a falta de acceso á educación para as nenas. D, que hai menos mulleres que homes. A C, a falta de acceso á educación ás nenas. Correcto. Imos alá, co tempo no límite, imos facer o reconto deste reconto express
do concurso Suma polo Planeta. A prova Suma polo Planeta. Temos polo equipo 1, que é o Instituto da Estrada, o Antón Losada, 4 respostas correctas, un rebote, polo tanto, 90 puntos. Total de puntuación, 110 puntos. E o segundo equipo, que é o equipo do Isperdouro de Burela, 4 respostas correctas, 80 puntos, que sumados aos que tiña fan un total de 140. Está moi igualada a cousa. 110 na Estrada, 140 en Burela. Ben, pois feito o reconto, un reconto que vai bastante ben. Bueno, como vos vedes agora que chegamos ao Ecuador, que faltan 2 probas? A ver, como vos sentides agora? A cousa vai igualada. Hai ánimos para continuar? Sí. Non parece que haxa desánimos. Por Burela, como estamos? Como está a cousa? Estamos ben. Sí. Oyeño, que aquí a cousa vai moi igualada, que ninguén se relaxe. Imos entón empezar coa segunda proba, coa terceira proba, con Pasa ODS. Explicámosvos a mecánica do Pasa ODS. Ambos equipos terán que responder preguntas relacionadas con todos os obxectivos de desenvolvemento sostible. Por tanto, haberá 17 preguntas para cada equipo, unha por cada ODS. E iremos por orde, do ODS 1 ao 17. Pero, ollo, se cada resposta acertada suma 20 puntos, cada resposta incorrecta resta 5. Iso sí, teredes a opción de pasar. Nese caso, nin sumaría nin restaría. Se un equipo responde de forma correcta ás 17 preguntas que fagamos, leva ademais un extra de 50 puntos para sumar no seu marcador. Un apuntamento importante. Hai preguntas que só teñen unha resposta correcta, pero hai outras que poden ter varias respostas válidas. É necesario que o equipo só diga unha delas. Non ten por que dar todas as respostas válidas. Cunha delas xa é suficiente. E un último apuntamento, o rosco só dará unha volta. É dicir, unha vez realizadas as 17 preguntas, non se volve ás preguntas que o equipo pasou anteriormente. Cando cada equipo finalice, se tivo algunhas respostas incorrectas, iremos dicindo as respostas correctas en cada caso. Quedamos claro? Ben, pois imos alá. Lembro-vos que vai ides 140 en Burela, 110 en Estrada, con ese reconto de puntos, e agora tocalle comezar de novo a Estrada, a escoller sobre do Pasa ODS. Que sobre escolledes? Opción A ou opción B? Sobre B. Sobre B. Penso que vos está gustando máis o sobre B. Está é a opción que sempre se está tirando de primeira. E temos de voceiro, volvemos con Xian ou cambiamos de voceiro de portavoz nesta proba? Continúo. Continúa Xian. Fiades no portavoz, pero pode ser axudado. Lembrade que aquí se temos dúbidas, podemos dicir o Pasa ODS, porque aquí sí, aquí cada resposta incorrecta penaliza puntos. Imos alá. Bien. ¿Preparados? ¿Preparadas? Arrancamos. ODS 1. Desde 2015, o gasto en servizos esenciais a nivel mundial aumentou ou diminuiu? Aumentou. Correcto. Cal é a Organización de Nacións Unidas que lidera o esforzo internacional para por fin a fame no mundo? A FAO. Correcto. En España, dos 45 subindicadores dispoñibles para a ODS 3, Saúde e Benestar, case a metade deles, 22, presentan un progreso favorable ou desfavorable? Favorable. Favorable, correcto. ODS 4. En que proporción de países a pandemia xerou perdas de aprendizaxe? En que proporción de países? Podedes pasar, se non sabedes a... Pasa ODS. Pasa ODS. Ao ritmo actual, cantos anos levaría a alcanzar a representación igualitaria en cargos de liderado no lugar de traballo? Tempo, pasamos a seguinte. Para alcanzar en 2030 as metas do ODS 6 relativas á auga potable en 2030, por canto ten que multiplicarse os seus avances? Duplicarse. Non,
ten que multiplicarse por 6. Segundo o Programa das Nacións Unidas para o Desenvolvemento, ademais de axudar ao medio ambiente, que consecuencia pode ter a expansión das infraestructuras de enerxías limpas? Crecemento económico. Non, que incorrecto, estimular o crecemento. Sí, perdón, correcto, estimular o crecemento económico, perdón. Incorrecto para min, para Toño. Imos co ODS 8. No período 2015-2022, a taxa de paro en España aumentou ou reduciuse? Vamos, tempo. Temos que pasar a seguinte. Que área mundial ou continente conta só cun 68% de cobertura de banda de ancha móvil? Oceanía. Correcto. En España, entre o ano 2015 e o ano 2022, o número de persoas refuxiadas por cada 100.000 habitantes aumentou ou reduciuse? Aumentou. Correcto. En cantas persoas se estima o aumento de residentes urbanos que vivan en barrios marxinais en 30 anos? Paso DS. Cantas toneladas de alimentos se desperdician cada ano no mundo? Pasado Tempo. DS. En que proporción se incrementou a taxa de aumento do nivel do mar na última década? Pasado DS. Que proporción dos peixes capturados no mundo procede da pesca ilegal, non declarada e non regulamentada? Que proporción? Un terzo. Non, 1 de cada 5. Dentro das metas do ODS 15, Vida de Ecosistemas Terrestres, menciona unha práctica a que se quere, por fin, adoptando medidas urxentes. Paso DS. Cantas persoas foron vítimas a nivel mundial de trata de persoas entre 2017 e 2020? Paso DS. Pasamos. Cantos países dos 69 máis pobres do mundo corrían risco de endevedamento excesivo ou xa o estaban en 2022? 47. Non, 37. Ben, rematamos así a proba de pasa ODS para o Instituto Antón Losada Diéguez da Estrada. E agora vamos co turno do IES Perdouro de Burela. Sobre opción A. Era que nos tocaba a vos. Ben, a quen temos de portavoz nesta proba? A min, a Breogán. Breogán, moi ben, Breogán. Estás preparado? Sí. Sí. Lembrade, hai un límite de tempo por cada resposta. Tamén, si temos dúbidas, podemos dicir o pasado de ese antes de incorrer nun erro que nos penalizaría puntuación. ¿Estamos? Empezamos. Se as tendencias actuais continúan para o ano 2030, que proporción dos países reducirían a metade os seus niveis nacionais de pobreza para 2030? Que proporción? Tempo. Pasamos á seguinte pregunta. Que proporción da poboación mundial enfronta inseguridade alimentaria de grave a moderada? 1 de cada 3. Correcto. Durante a pandemia de COVID-19, que factor se demostrou que impide avanzar na resposta ás crises sanitarias mundiais? Pasa o DS. Menciona unha medida que se pode tomar para alcanzar o ODS 4, educación inclusiva, equitativa e de calidade. Menciona unha. Pasa o DS. A porcentaxe de representación de mulleres nos parlamentos é maior nos países que aplican cotas de xénero legisladas ou nos que non as aplican? Nos que sí as aplican. Correcto. Que porcentaxe das especies que dependen dos humidais diminuiu desde 1970? Pasa o DS. Das 675 millóns de persoas que viven sen luz no mundo, que proporción delas se atopa na África subsahariana? Un 40. Non, é unha proporción, o 80%. Segundo datos de 2022, cantas persoas no mundo se calcula que están en situación de desemprego? Pasa o DS. A porcentaxe do Produto Interior Bruto que dedica España a I+D, a investigación e desenvolvemento, é maior ou menor que a media da Unión Europea?
Menor. Menor, correcto. Dos 34,6 millóns de persoas refuxiadas que se contabilizaron en 2022, que porcentaxe delas son nenos e nenas? Pasamos de pregunta. No mundo, que proporción de habitantes urbanos conta con acceso conveniente a transporte público? Paso de ese. Menciona unha medida ou acción necesaria para unha transición exitosa a modalidades de produción e consumo sostibles, entre as que sinala Nacións Unidas para este ODS, o 12. Menciona unha medida. Paso de ese. Cantas veces superior é a taxa de mortalidade por desastres nas rexións altamente vulnerables respecto das moi pouco vulnerables? Paso de ese. Cal é o tipo de refugallo mariño máis dañino? O petróleo. O plástico. Como se chama o marco mundial que contén 4 obxectivos orientados a resultados para 2050 e 23 metas para 2030? Paso de ese. O DS-16, en cantas veces se multiplicou o número de persoas que foran desprazadas de maneira forzosa no mundo en 2022 respecto das cifras dunha década anterior? 4. Non, 2,5, case 3 veces. E última pregunta. Segundo datos de 2022, entre as persoas que utilizan internet, hai máis usuarios masculinos ou usuarias femeninas? Masculinos. Correcto. Moi ben. Chegamos ao final da prova do Pasa ODS. Que tal, como vos quedou o corpo? Esta, para min, creo que é máis difícil de todas as probas. Como vos quedou o corpo despois desta prova? Quedades satisfeitos ou podría telo feito mellor? Como vedes? Así, daquela maneira. Pablo, ti como ves os teus por aí? Están ben? Están mal? Como estás notando os teus veciños da estrada? Estánse soltando. Estánse soltando pouco a pouco. Pois vamos, que temos a notaria aquí facendo o reconto, tamén ás veces facemos tempo un pouco para poder ter todos os datos. Ben, imos alá. O Instituto da Estrada tivo 6 respostas correctas e 3 respostas incorrectas. Polo tanto, sumou un total de 105 puntos os que tiña e consegue 215 en total que ten. E o equipo 2, o IES Perdouro de Burela, 4 respostas correctas e 3 respostas incorrectas. Sumou un total de 65 puntos, que sumados os de antes fai un total de 205. Eu creo que máis apretada non pode estar. 215 puntos a Estrada, 205 puntos Burela, previos a entrada no último. Ben, imos alá con esta última prova do programa de hoxe, última prova do concurso, que desta prova sairá o gañador que irá á final. Aquí que celebramos en Galicia e posible candidato á final estatal. Imos coa prova mitos e verdades. As regras desta prova son as seguintes. Faremos vos 10 preguntas por equipo, unha a unha, ata completar as 10. Para as que teredes que indicar se son verdadeiras ou falsas. É dicir, hai dúas opcións, verdadeiro ou falso. Teredes 5 segundos para responder cada unha delas e non cambiaremos de equipo ata que se termine a rolda de preguntas. Non hai o efecto rebote. Por cada resposta correcta, tedes 20 puntos. As respostas incorrectas restarán 5 puntos. E unha variable con respecto ás anteriores é que nesta prova non se pode pasar. Hai que responder sí ou sí. Hai tamén unha bonificación especial. Se todas as preguntas son contestadas correctamente, aplicarásevos unha bonificación de 30 puntos. Tédelo. Quedou correcto? Tedes algunha dúbida de como se desenvolve a prova? Non. Vamos a por ela, non? Metémoslle xa o dente. E neste caso, vamos a empezar co Instituto de Burela. Instituto de Burela. Tócavos escoller da prova mitos e verdades. Opción A ou opción B? B. B. Quedamos ca opción B. Estás seguro que non queres a A? Eu tiña que facer un poquinho de trampa. Por que a A será mellor, peor?
Estáis listos? Lembrade, 5 segundos para poder respostar. É verdadeiro ou falso? É bastante sinxelo. Non se pode pasar e non hai rebote. Empezamos co Instituto de Burela. Pregunta número 1. Imos alá. A Axenda 2030 é universal e require a colaboración entre os gobernos. O sector privado e a sociedade civil serán observadores do proceso. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Falso. A colaboración debe ser global. Segunda pregunta. A expansión agrícola é o motor directo de case o 90% da deforestación mundial. Verdadeiro ou falso? Falso. Non, verdadeiro. Pregunta número 3. Non vos desanimedes, veña, adiante. A generalización do uso das 3 Rs, reducir, reciclar e reutilizar, son o centro dunha das metas expostas para reducir considerablemente a xeración de refugallos. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro, correcto. Imos coa carta pregunta. As cidades apenas ocupan o 3% da superficie terrestre, pero supoñen entre o 60% e o 80% do consumo enerxético. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro, moi ben. Unha de cada 6 persoas no mundo sufriu algún tipo de discriminación e as mulleres e as persoas con discapacidade ven afectadas de forma desproporcionada. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Correcto. Investir en infraestructuras, transporte, regadío, enerxía e tecnoloxías de información e a comunicación é crucial para lograr un desenvolvemento sostible e empoderar as comunidades de moitos países. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Correcto. Protexer os dereitos laborais e promover unha contorna de traballo seguro e sen riscos para todos os traballadores e traballadoras, excluídos os traballadores migrantes, é unha das metas que se expoñen no ODS 8. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. Os migrantes, en particular as mulleres migrantes, están incluídas nesta protección. Imos coa pregunta número 8. Calcúlase que máis de 73 millóns de persoas non teñen acceso a electricidade. Iso é aproximadamente 5 de cada 10 persoas en todo o mundo. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Falso. Son máis de 730 millóns de persoas, unha de cada 10 persoas. As mulleres teñen máis presenza nos traballos de coidados. O 70% do persoal sanitario e social do mundo son mulleres. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Correcto, verdadeiro. E última pregunta, a existencia de contornas de aprendizaxe seguros, non violentos, inclusivos e eficaces para todos, se estableceu como meta para o ODS 4. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro, exacto. É a meta número 4A. Moi ben. Veixe que empezaches aí un pouquiño como dubidando que podías arrancar ou non, e viches como ao final conseguiches remontar un pouco. Imos agora co Instituto Antón Losada, a quen temos de portavoz para esta proba. Continuamos comprobando que saque todas as preguntas do sobre que vos corresponde. Moi ben. Estamos listos. Sí? Acordádevos, 5 segundos por resposta e cada resposta que hai que responder, sí ou non. Cada resposta, se non é boa, hai que restar puntos. Imos alá. Pregunta número 1. Para o ano 2030, todos os países do mundo reducirían os seus niveis de pobreza. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Falso. Calcúlase que só un terzo dos países o fixeron. Pregunta número 2. Apoiar as medidas que contribúen ao desperdicio de alimentos non ten resultado obxectivos para a consecución da obxectiva Fame Cero. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. A cobertura sanitaria universal ten como obxectivo garantir a atención en todas as especialidades médicas a quen poida pagalas. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. Significa que todas as persoas poidan acceder a servicios de saúde de calidade sen afrontar dificultades financeiras. Cuarta pregunta. En España, a porcentaxe de poboación que completa a segunda etapa de educación secundaria é do 100%. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. A porcentaxe é do 78,5%. Estados Unidos foi o primeiro país en recoñecer as mulleres dereitos políticos plenos como o dereito a votar e ser votadas. Verdadeiro ou falso? Falso.
Falso. Foi Finlandia no 1906. 80% das augas residuais retornan ao ecosistema sen ser tratadas ou reutilizadas. Verdadeira ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. Preto de 2.000 millóns de persoas seguirán dependendo de combustibles e tecnoloxías contaminantes para cociñar en 2030. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. A expansión de novas industrias significa unha mellora do nivel de vida para gran parte da poboación. Se estas son sostibles, o medio ambiente verase beneficiado. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro, correcto. Máis de 17 millóns de toneladas métricas contaminaron o océano en 2021. Esta cifra duplicarase ou triplicarase para o ano 2040. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Verdadeiro. E última pregunta. O número de persoas desplazadas forzosamente en todo o mundo debido aos conflitos reduciuse a metade na última década. Verdadeiro ou falso? Falso. No límite, falso. Duplicouse a cifra de hai unha década. Ben, así rematamos a cuarta e última proba deste programa O Futuro é Teu. Imos ver que puntuacións temos e cal é o resultado final. Temos o Instituto Perdouro de Burela que ten 7 respostas correctas e 3 incorrectas que suman 125 puntos, sumados os que tiña un total de 330 puntos. E o equipo de Estrada, 9 respostas correctas e unha resposta incorrecta, un total de 175 puntos, polo tanto, 390 puntos en total. Parabéns aos dous equipos, porque realmente a puntuación foi moi alta nos dous equipos, o concurso foi moi reñido, todo o traballo dos dous foi moi reñido, só que se despuntou quizáis un pouco nesta última proba, pero a verdade é que o traballo dos 6 rapazas e rapazas foi fantástico. Ben, as probas terminaron e chegou xa o momento de rematar o programa. Lembramos que hoxe contamos cos dous equipos da Estrada. Un o IES Plurilingüe Antón Losada Dieguez, o segundo equipo de Burela, o IES Perdouro, que se enfrontaron aquí o Futuro é Teu, o primeiro concurso radiofónico estatal sobre os obxectivos de desenvolvemento sostible impulsados por EMUGA, a Asociación de Emisoras Municipais de Galicia, pola EMA Radio Televisión en Andalucía, pola Rede Estatal de Medios Comunitarios e pola Radio Televisión Cardedeu en Cataluña. Uns grandes participantes que tivemos hoxe e un gañador. Lamentablemente só temos un equipo gañador que é o IES Plurilingüe Antón Losada Dieguez, os representados por Xian, por Marcela e por Sara, que pasan a gran final, que se enfrontarán na gran final o Instituto de Fene e dese concurso sairá o gañador que irá á proba estatal, o que se medirá na proba estatal. Esperamos que gozarades desta experiencia, que o pasarades ben independentemente do resultado que saíra. Atopámonos moi pronto na final galega, onde coñeceremos a ese equipo que representará a Galicia na gran final estatal. Moitísimas grazas a Burela, moitísimas grazas a Estrada por acompañarnos. Vémonos na final. Un abrazo a todos.